A pensión media de xubilación en Galicia alcanzou os 748,59 euros en marzo, o que representa un incremento do 3,7% en relación co mesmo mes do ano pasado, pero volve a deixar a comunidade como a que ten as prestacións máis baixas neste capítulo, segundo os datos do Ministerio de Traballo e Inmigración publicados este xoves. En toda España, a pensión media de xubilación situouse en 910,11 euros mensuais, o que supón un 3,6% máis respecto ao mesmo mes de 2010. A prestación media do sistema, que comprende as distintas clases de pensión, xubilación, incapacidade permanente, viudedade, orfandade e a favor de familiares, situouse ao iniciarse o presente mes en 801,05 euros mensuais, o que supón un aumento interanual do 3,3%. En Galicia, pola súa parte, incrementouse un 1% o número de perceptores dunha pensión de xubilación, ata 446.752. A cuantía, pola parte, creceu un 3,4% no último ano, ata os 670,64 euros mensuais de promedio. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, centro comercial aberto.